O día de onte, a diócese de Mondoñedo Ferrol celebrou no Real Seminario de Santa Catalina de Mondoñedo as xornadas de migrantes nas cales se desenvolveron cun éxito rotundo e unha participación moi activa. Por iso, imos ler o testemuño dunha parella migrante para que, desde o seu punto de vista, saibades como o viviron. Ola, somos dous estranxeiros de orixe peruana. Somos conscientes e realistas que emigrar é un acto de valentía e esperanza. Tomamos esta decisión en busca dun futuro mellor. Actualmente, no noso país existen moitos factores negativos que está a afectar as persoas que día a día buscan un futuro mellor para as súas familias. Agradecemos a invitación dos irmáns da Igrexa á xornada de migración que se desenvolvou en Mondoñedo. Foi unha experiencia moi enriquecedora e de moita empatía cara á situación de moitos de nós. Reunímonos con persoas de diferentes partes do mundo: Colombia, Venezuela, Ecuador, Honduras, República Dominicana, Cabo Verde, India, Perú. O recibimento que tivemos gustounos, unha das reflexións que o pai expresou. Todos temos dous ollos, dúas mans, dúas pernas. Todos somos seres humanos coas mesmas oportunidades e dereitos. Logo, participouse nun taller de Buscando Traballo. Aquí puidose aprender moito. Explicáronnos cales son as diferentes formas de que os emigrantes podamos inserirnos ao mercado laboral de forma regular, como tamén cales son os sectores de maior oportunidade laboral. Este taller foi moi dinámico e aberto para interactuar co grupo de fronte, que todos podamos expresar a nosa situación e realicemos as preguntas necesarias para resolver as nosas dúbidas. Terminado o taller, pasamos a compartir o xantar. No xantar compartimos con irmáns de diferentes países. Todos probamos as diferentes comidas que levamos. Estivo moi rico e terminamos moi cheos de tanto comer. Falar da misa de despedida foi moi dinámica, porque o pai fixo participar a moitos nenos e presentes para o desenvolvemento da mesma. Orar por nós e porque todo mellore de fronte cara aos días que veñen. Levámonos un grato recordo e aprendixace da xornada. Así mesmo, este encontro podémolo sintetizar nunha frase: que somos parte dunha mesma familia e que, a pesar das dificultades, é crucial manter a calma, a esperanza e a fe. Que somos valentes, somos os que deixamos todo por un futuro mellor. Sabemos que a dor é temporal e o esforzo por construir un futuro é un acto de amor e unha fonte de fortaleza. Así que convidamos a todas as persoas que asistan a esta experiencia, que é enriquecedora non só para migrantes que recentemente chegamos, senón tamén para residentes, xa que nos permite forxar vínculos, aprender da cultura local e compartir a propia. Marilyn's e Joubert. Espero que este testemuño abranos os ollos ás realidades nas cales nos atopamos e que, como ben escoitaron, todos somos irmáns dun mesmo Creador. Non endurezamos o noso corazón.